As mulleres muro. O heroísmo das mulleres, descrito por emoción, por Sira, que glorifica as integrantes máis valerosas do pobo, as mulleres, as outras vítimas, as que quedaron, as arquitectas das murallas femininas protectoras que rodearon a cárcere da Coruña. Sira o explica así. O que máis glorifica a Galicia é o valor das súas mulleres. Que facer para que non continuasen aqueles crimes? Acordaron non separarse, nin de día nin de noite, das portas da cárcere. Dramática era a garda que formaban aquelas valerosas mulleres que, golpeadas por os gardas, resistían heroicamente. Os soldados sabían que se ametrallaban, deixaríanse morrer antes que abandonaren o seu posto de centinelas. Estas mulleres, que eran as nais, esposas, fillas e irmáns dos prisioneiros, non viron saír os seus durante as noites, pois o seu heroísmo conmovía o corazón máis duro. Gracias.